Nacín o 10/3/20, pero do ano 1920. Daqueles a vida aquí era jodida, falando mal. Porque aquí todo o mundo vendía un marrao, vendía unha becerra, vendían unhas ovellas, tiñan os huevos, bueno. E resulta que ele era xastre. E na casa onde estábamos traballaba, e tiña dous rapaces axudando a traballar, cosendo. E aquí é a festa do 15. E o día 14 á noite estaba o treito da casa, que era fallado, así con garchetas, estaba todo cheo de roupa, de traxes para vender. Traxes para entregar feitos, roupa feita. E acórdome que só se cobraron 15 pesetas dun pantalón que lle fixo un dos Vilares. Nadie pagou. Viñan, pagoche para o día 8, para o día 15, para o 12, pagoche para tal día, porque vou vender isto, vou vender o outro, e hoxe non me vai ben, e non sei que. Oye, nós quedamos as 4 velas, claro. Que abriouse e estaba aquí un amigo que viña de Barcelona, que estaban en Barcelona. E el dixo, parto as tiseiras á máquina e as calabro todo e non dou outra puntada. Dixo, eu voume para Barcelona. Dixo, quieto parado. Voume eu. E cheguei a Barcelona e puxome a servir. E a casa que estaban facendo era unha casa que era peor con a barraca, con a bodega desde a Ribeira, cuxas bodegas están ben arregladas, pero daquelas tampouco non estaban como hoxe. Señor, non te fagas ilusións que as casas que están facendo aquí, que xe son peores que a bodega da Ribeira. Así que xa o podes pensar. E dixo, pois volvete para aquí. E dixo, non, eu de momento non me volvo. Digo, eu estou traballando, de momento non me volvo. Eu tiña a estancia feita por o metro. Digo, a ver que pasa. Digo, de momento non me volvo. Eles estaban aí, eu sabía que eles comían e estaban ben, que non tiñan... Houve moito jaleo daquelas. As barras do pan, as barriñas así que nos daban de racionamento. Nós tivemos a suerte que éramos 4. Diles os 2, e nos os 2. E levamos outras 4 libertas de aquí dunha irmá do José en paz descanse. E tiñamos 8 racións. Pero racionaba o azúcar, o arroz, todo, cada semana, todo racionado. E o pan racionado, todo racionado. Porque nós fomos na posguerra, despois da guerra. Cando se acabou a guerra, foi cando racionaban todo. E o demais, había que collelo de extraperlo. Ali foi dura. Escribí ao José, dicíndolle como estaba, o que pasaba. E despois foi cando xa tiña, ele xa foi ca idea de fazer a estancia do metro, xa tiña feita, pero eso tardaba, eu non daba salido. E depois cando xa cando estaba posta a estancia, estaban as cousas así medio tal, eu dixen, bueno, xa salín eu de servir, e puxeme a fazer faenas. Dicen, usted ve isto? Digo, vexo. Eu teño que cortalo, usted ten que facelo. Digo, toma, é como salirá. Dixen eu, é como salirá.
Eso temos que verlo. Usted ten que leválo e facelo. Toma, María. Cheguei á casa e dixen, yo que sei, ese souperes o que trae aquí. É que traxe logo. Pois trae un pantalón tejano que non sei como vou facer. E dixo, non te preocupes que viña un no barrio chino, fíxate tú. E aquí trouxera o señor, o trouxera o catálogo de fora, que fora fora, trouxera de fora, que aquí non se vían. Os pantalóns tejanos, non sei como ele viu un no barrio chino. Dixo, non te preocupes. Puxémonos os dous o pantalón, e fixen o pantalón ali veino. Moi ben. O pantalón saliu ben feito. Ala, facer outros dous pantalóns pa Coruña. Daquelas as mulleres ainda levaban moito, ainda non iban moito con pantalóns. Ainda se empezaban a levar os pantalóns. Pero nós xa íbamos en pantalóns. Por isso digo que se empezaron daquelas. Fixen o pantalón e enganchei naquela casa, traballando ali hasta que me viñan naquela casa, pero ali fixen pantalóns, hasta eu fixen pro presidente de Cataluña. Houve unha temporada que se non tiñan que nos recoller na estación, iban a misións e aí os encerraban e despois, cando tal agarrar a estación e para aquí outra vez. Pero había que irlos esperar á estación. A nosa casa era unha agencia. A nosa casa era unha agencia. Íbanse recollendo así. Acórdame que cando fui a Santiago, estaba o xefe con nós e dice, digo, pero é onde me estou en Santiago? Na tua cama, dixo, pois que dorme comigo, deixo onde se metera, dorme comigo. Eu sei de algún que se levantaban uns para deitarse os outros. Sí. Jubilouse o día 1º e o día 8 xa estábamos aquí. Eu non tiña morriña ninguna. Eu ali estaba ben, mentre estaba traballando e cuidando dos fillos, traballei moito. Pasei moitas horas sin dormir. Eu daquelas non quería volver para aquí. Levei disgusto. Levei unha temporada que hasta soñaba todo o que facía aquí, que non sei que. Pero despois fui-me adaptando. E agora xa que non me digan de volver para lo. O que ten que emigrar, ou emigra por saber, tamén por haber, se pode mellorar, que é o que se busca. O secreto será a naturaleza, pero eu non estou tampouco moi ben. Chego aquí, pero non estou ben, non. É que veio de cuidar, eu cuidei-me o que pude, comigo como a todos. Eu cuidei-me igual que a todos. A mí alguna vez, e ainda non hai moito tempo, preguntaronme moitas veces, varias veces, que crema puñía na cara. Sí, que crema puñía na cara. Que crema puñía na cara? Pois auga, sin xabón. Vivir o máis tranquilo que se poda. Que eu tamén tuve os meus disgustos, as miñas cousas. É nada máis. Vivir tranquilos, os demais que corran, que fagan o que lles pareza e deixar a vida dos demais. De haber marchado non me arrepiento nunca. Arrepentireime de outras cousas que non fixen que o mellor o xa se houbera feito. E há outras que fixen que non houbera feito. As cousas son así. Algunhas teñen nombre e outras non. Home nacer a cabalo dun burro.